que cada vez son máis o número de marcas comerciais que utilizan a lingua galega nas súas etiquetas é un feito constatable. A progresión nos próximos tempos demostrará que hai en moitos empresarios unha nova maneira de faceren negocios sen renunciaren ao elemento máis singular da nosa identidade, a lingua galega. Este ano, a numerosa concorrencia que asistiu ao acto celebrado no Salón de Actos do Museo Etnolóxico de Ribadavia ratifica ese interese pola expresión da galeguidade nas marcas comerciais. María Doceo, coa súa fermosa voz, acompañada polas guitarras de Xosé e Alex Salgado, foron salferindo de distintas cancións ao longo do acto, contribuindo a crear un ambiente cálido e distendido. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Lela, lela, leliña, por quen eu morro. Quero mirarme nas meniñas dos teus ollos. Non me deixes e ten compasión de mí. Sen ti non podo vivir. Bueno, grazas por axudarnos a que o proceso de normalización de uso da nosa lingua dispoña dunha rede social capaz de mobilizar e incorporar a distintos sectores productivos como o vitícola e o agroalimentario, ambos importantísimos para animar e incluso contaxiar a outros sectores productivos na tarefa ilusionante de incorporar e identificar os produtos da nosa terra coa máis singular das denominacións de orixe, a lingua galega. Desde a creación da IRGADE, levamos feito continuados chamamentos aos axentes sociais buscando a complicidade necesaria dos consumidores e das consumidoras conscientes para que nas súas opcións de compra amosen preferencia polos nosos produtos galegos de calidade etiquetados en lingua galega. Con poucos medios e con moito traballo e, sobre todo, con moitísima imaxinación, argallamos campañas publicitarias que movemos a través das redes sociais e outros medios de comunicación para conseguir o efecto desexado. Xosé González Martínez, presidente do Foro Peinador, suliñou a importancia que ten o feito galeguizador das etiquetas como unha garantía de pervivencia da lingua galega alén dos usos literarios. Ao mirarvos aquí a todos xuntos e vindo dende onde vindes, de todos os puntos xeográficos do país, temos asegurada a pervivencia da lingua galega máis alá do sistema literario. Xa saben vostedes que unha lingua precisa de escritores. Pasan os tempos e os vos escritores permanecen e estes son os que dan testemunha dunha lingua. Pero ata agora a lingua galega tivo nada máis que uns valedores, que eran os escritores, as escritoras. E nos considerámolos, a todos vostedes, os novos trovadores da lingua galega. Por qué? Pois porque as etiquetas dos seus produtos, a presentación delas, o bo deseño, conviven nas mesas con moita xente que posiblemente non lee libros, pero lee etiquetas. Efectivamente, vivimos nun país onde descendeu o nivel de lectura, pero non todo o mundo ten a posibilidade de ler, porque non foi educado ni formado na lectura, pero todo o mundo ten que vivir comendo. Por lo tanto, que os produtos falen o idioma dun país é fundamental. Tan fundamental que nestes vídeos, algúns deles chegaron a máis de 65.000 visionados nas redes sociais, intenta chamar a atención dunha franxa sociolóxica que existe en Galicia, xente que é sensible á defensa dos valores esenciais do país, a cultura e a lingua,
E a eles dirixímonos moitas veces coa fidelidade, ca pretensión de que sexan eles os primeiros en fidelizarense aos produtos etiquetados en galego. Xosé Carballido Presas, coordinador da Irmandade Galega de Agroalimentarios e Adegueiros, fixo fincapé na orixinalidade da opción lingüística nos envases dos nosos produtos e a trascendencia que ese feito ten na conformación cultural dos consumidores e consumidoras. Lembrade que o 17 de maio do 1916 créanse as Irmandades da Fala. Desto fai 100 e poucos anos, e de aí, digamos, xurde un poquinho esta nova irmandade, non? Como decía o presidente do Foro Peinador, trátase un poquinho de sacar o galego exclusivamente dos libros e da literatura para que ese galego chegue a todos os fogares, non en forma de poesía, en forma de novela, sino pois en forma de os produtos que estamos consumindo habitualmente e que inevitablemente, cando estamos, afortunadamente, sentados na mesa, na casa ou nun restaurante, se temos a carta en galego, se temos a etiqueta en galego, vais dar pé a conversas. Entonces, pois, mira que tal, dice aquí, non sei que, bueno, pois iso é o que pretendemos que sexa normal, non? Isto, que aparentemente é normal, a realidade é que non é así. De feito, sigue chamando a atención ver aínda produtos etiquetados. Eu acórdome fai aproximadamente entre 15 e 20 anos que fixemos uns premios que se otorgamos fai unhas semanas a última edición, uns bacelos de plata para aquelas empresas que etiquetaban os seus produtos en galego, non? E eu acórdome no primeiro, no segundo xurado dese premio, que os membros do xurado éramos máis membros do xurado que botellas, en ese caso era só para viños, etiquetadas en galego. É dicir, había 6 botellas e éramos 7 membros no xurado. Porque non había. Estou falando fai 15 ou 20 anos, non estou falando do século XV. E hoxe hai aproximadamente 400 marcas de viño galegas, máis de 200 bodegas que etiqueten galego son marcas. Hai empresas de cervezas, de lácteos, de queixos, de chocolates, de licores. Hai restaurantes e tendas especializadas de agroalimentación que xa teñen toda a súa cartelería e a súa publicidade en galego. É dicir, eso que sucedeu nestes últimos 15 anos non se tiña producido desde aquela longa noite de pedra, non? Por lo tanto, creemos que é un traballo, non é que xa traballo nos intentamos contribuir un poquinho a eso, pero sí que creemos que calquer cosa deste tipo sempre pode favorecer aí. Por eso se crea esta irmandade, non? Porque as irmandades creábanse precisamente para practicar o uso oral e escrito do galego entre os membros desa irmandade, non? E como ademais todos sabemos que se actuamos xuntos e en irmandade, pois parece que nos sentimos un pouco máis fortes e ao mellor somos capaces de chegar a máis sitios que non daríamos, non? Con esta iniciativa que nace do Foro Peinador e que se crea esta irmandade, neste caso de adegueiros e agroalimentarios, e que me toca a min coordinar, diuse conseguido, para empezar, que hoxe sexamos máis de 100 e pico irmandiños e irmandiñas, empresas que lucimos con certo orgullo, pois esta beca que non é máis que un símbolo de decir, bueno, estamos en irmandade, podese nos identificar, non? Pretendimos, desde as primeiras edicións, implicar a moita xente, e eu, nun das primeiras asambleas desta irmandade, convocamos a todos os sindicatos do país, non, para que estuveran presentes, e estuveron, e firmaron unha carta de consumo responsable e solidario, que logo vamos a ler e asinar. Estuveron absolutamente todos os sindicatos de clase que de Galicia, pois estuvo a UGT, estuvo a CIGA, a Comisións Obreiras, o Sindicato Labrego, e Unións Agrarias, a Federación Rural Galega, Xóvenes Agricultores, arroparon ese acto, non? Ten un simbolismo especial, porque entendíamos que se damos contaminado da nosa idea, pois a este tipo de colectivos sempre poden chegar. Desde aí, invitamos que estes sindicatos enviaran a todos os seus afiliados e afiliadas unhas cartas recomendando que cando consuman algún produto alimentario, pois se poden escoller entre o que está etiquetado en galego e o que non está etiquetado en galego, pois que escollan o que está etiquetado en galego, porque a gran calidade dos produtos que temos hoxe é indiscutible, xa a calidade da agroalimentaria de Galicia é impresionante, por lo tanto, ese valor engadido que lle pode dar, a parte de ser un produto galego,
se ademais está etiquetado en galego, ten un valor engadido que nos parece interesante, non? No ano seguinte, invitamos a todas as organizacións políticas do país tamén a que asinaran esta carta, non? E tamén un salón, digamos, parecido a este, firmamos aquela carta, asinamos unha carta de consumo responsable e aí estuvo absolutamente todos os partidos que en ese momento estaban no arco parlamentario. Os novos irmandiños e irmandiñas asinaron a Carta do Consumo Responsable formalizando o seu ingreso na Irmandade, recibindo cada súa beca e diploma que acredita a pertenza a este colectivo. En nome dos irmandiños falaron varios representantes de distintos sectores productivos. Nos temos 3 restaurantes e unha tenda gourmena que vendemos produtos fabricados con nós en convenios con outros produtores. Dende o principio etiquetamos e comercializamos os nosos produtos en galego. Eu noutra vida diría que o facemos polas mesmas razóns que dixo antes o Xae Carballido, non? Hoxe tamén o digo, pero digo tamén que o facemos por unha razón máis, e é porque é un bo negocio. Os produtos galegos, de por sí, en xeral, teñen boa prensa, son ben recibidos por o público aquí e fora de Galicia. Creo que é unha acción intelixente redundar nos nosos produtos en aquelo en que a xente xa ve positivo, que é o galego e ser de Galicia. En León, pois curan a carne de vaca ou de potro ou de cervo, chamanlle cecina. Nos curamos carne de boi e chamámoslle xamón de boi, e que cecina poden a facer en calquera parte do mundo. Xamón de boi só se pode facer en Galicia. E todos os que temos unha empresa sempre soñamos con facer cousas boas, pero diferenciadoras, que o noso sexa especial, diferente. Quenes así pensamos, que penso que debían de ser todos os empresarios, me parece que sería do xénero tonto non aproveitar algo que nos diferencia. Nos diferencia para ser parte do mundo, non para estar a parte del, que é o noso idioma, non? Por lo tanto, nós o facemos, etiquetamos e comercializamos en galego por todo o que xa se dixo aquí, pero sobre todo porque estamos convencidos de que é un moi bo negocio para os galegos e para as galegas e para nós que somos os que producimos. Quero empezar por darnos a todos os que estamos aquí os parabéns, porque hoxe somos moitas máis marcas que onte, pois as que temos este recoñecemento, non? Quero agradecer tamén ao Foro Enrique Peinador e a Irmandade de Empresas Agroalimentarias pois nos xuntar aquí, non? É dicir, se hoxe estamos todos aquí, eu xa tuve a honra de estar tamén, non? Por outra empresa, pois é xusto recoñecer o excelente traballo de promoción
e visualización do noso idioma na empresa, non? E iso, pois, é xusto recoñecelo, non? En Adegas Galegas, igual que nas súas empresas, facemos unha elección das nosas marcas. No noso caso, sempre é unha declaración de intencións. A nosa marca principal en Adegas Galegas é Don Pedro de Soutomaior. E este, pois, é un claro exemplo. Como ben saben, foi un señor medieval, un bastardo, quizáis emparentada coa condesa de Ribadavia, non? Que se pensa que foi a nai, unha familia. Un destemido guerreiro, un vencedor en innumerables batallas. Creo que é unha metáfora perfecta que nos engloba os aquí presentes. Temos empresas e en galego. Don Pedro nace da propia historia de Galiza. En escenarios apaixoantes, fálanos da épica, da batalla, dos sentimentos. Foi tamén coñecido como Pedro Madruga, un personaxe temido polos seus inimigos e recoñecido polos seus partidarios como un xefe ao que seguir, un guerreiro do seu tempo que trascendeu a súa propia biografía da súa vida terreal para nos facer un legado da historia. A súa identificación con Galiza e os seus está fora de toda dúbida e representou a resistencia contra o lleo que nos asimilaba e tomou partido. Pensou, creeu e posicionouse, e iso o seu enorme valor para nós. Loitou sempre incansable por aquilo no que creía. Así, como herdeiros deste legado, facémolo nós a diario. A nosa lingua suma sempre e en todos os casos engade valor a todas as marcas aquí presentes. As marcas de Galiza teñen ese diferencial, que todas reflicten esa identidade propia. A nosa riqueza como pobo vese nos nosos produtos e na nosa fala. Para nós, o idioma galego tiña que ser, é de ser, etiquetar os nosos produtos, adicámonos a producir patacas, cebolas e grelos. Non podemos facer outra cousa porque nos dá moito traballo e pensamos que ainda podemos facer mellor. Para nós, o idioma galego vai vinculado á nosa dignidade, como mulleres, como persoas, como ciudadanos. As patacas, as cebolas e os grelos teñen que ir en galego, como van ser de outra maneira. Para nós, a alma do galego está impregnada da terra, do mar e da súa lingua. Senón, pasaríamos tamén a ser un lugar máis desa periferia, dese mundo globalizado que vai pasando por riba de todos. Galicia é un país moi singular e non hai máis que ler os libros de Manuel Rivas, que fai alusións ao título aquel, O millón de vacas, ou Os comedores de patacas, como no cuadro de Bangkok. Estou moi nerviosa, es que perdona. Bueno. Bueno, para nós o mundo rural está perdendo influencia nos últimos anos, no último século. A xente abandona, entre a xeración da miña avoa e a miña, xa non quedou ninguén. Moi pouca xente quedaba, eu voltei, me puxen a plantar, bueno, aquilo era unha revolución, porque para que estudias, por que volves? Porque hai moitas oportunidades. Eu estou convencida de que somos unha potencia en solpores. Francamente, tuvemos a oportunidades das Mariñas Coruñesas, que é reserva da biosfera da UNESCO, obtuvo o premio Michel Batiste, fai pouco, que é un premio ao proxecto alimentario que se produce por esta agricultura que foi tachada de subsistencia, de policultivo, de subsistencia, o minifundio. Si, temos fincas pequenas, pero o xeito de facelo, invertir eses recursos humanos, esa forma desas enmiendas, esa calidade das variedades autóctonas, o consumidor de hoxendía ten conciencia, quere saber o que come, quere calidade, e a temos. Por lo tanto, non vamos cambiar, para nós é unha oportunidade, vamos a ser embaixadores na medida do posible desta responsabilidade, e viva o galego. Nós xa de todos os xeitos da comarca da Ulloa xa nos consideramos servendiñas. Mullo, somos 5 mulleres, para que vos fagades unha idea, a presentación da nosa leite corporal xa fixemos do Castelo de Pambre. Foi o primeiro produto que se presentou ali. Hoxe nada máis que estamos Carmeleo, pero somos outras 3. Entonces, en Mil Ulloa traballamos en ecolóxico para obter o mellor da terra. Non sería lóxico non facelo en galego, non seríamos nós. Comunicamos, envasamos e etiquetamos na nosa lingua. Cando nosos grelos emigran, levan a esencia dun territorio e unha lingua única. O seu embalaxe é o noso ser... Oi, me lié. O seu embalaxe pasa a ser o mellor certificado de calidade. Pechou o acto o alcalde de Ribadavia, que agradeceu que a Irmandade de Agroalimentarios e Adegueiros tivese en conta novamente o seu municipio para desenvolver este acto anual.
Agradecer, en primeiro lugar, ao Foro Enrique Peinador o feito de que escolleran Ribadavia para celebrar este acto. Eu creo que non hai mellor lugar que Ribadavia, antiga capital do Reino de Galicia, para celebrar un acto destas características. Eu creo que é moi significativo, non? Eu sempre digo, para min unha máxima, que hai dous elementos fundamentais que definen a identidade dun país. E eses son o seu sector primario e, por outra banda, a súa lingua. E vos estades unindo o sector primario e a lingua. O sector primario configura a identidade dun país porque é a relación do individuo coa terra, é a relación que nos permite configurar a paisaxe, que nos permite extraer eses produtos que ao final forman parte do noso día a día. E despois, como non, a lingua é a que nos permite configurar as relacións, xa non só a nosa relación persoal e individual co entorno, sino as relacións interpersoais. Por lo tanto, son dous elementos que definen perfectamente o que é a identidade dun país. Pois eu quero agradecervos que sexades quen no voso traballo, no voso día a día, de xunguir estes dous elementos e de seguir construindo e sendo un exemplo para os demais de que vexan que facendo país estamos beneficiándonos todos. Eu creo que é digno de recoñecer o voso esforzo, digno de recoñecer o voso empeño en unir sector primario e lingua galega e, en definitiva, eu creo que dende Ribadavia, dende o Concello de Ribadavia, dende toda a comarca do Ribeiro, queremos facervos este agradecemento sentido pola vosa labor e pola importancia que tedes, como dicía antes, como exemplo para o resto do sector empresarial galego.